Ola, chamome Caro Estudio Martín e son do Instituto de Isa Cachada. Vou falar sobre o conforto e saúde nas vivendas, entre o proxecto de bioconstrucción Boijal. Neste traballo, queremos facervos reflexionar sobre como o boom dos ladrillos dos anos 90 fixo que a calidade das vivendas, tanto conforto en saúde, disminuíra notablemente. Este é un tema pertinente pola situación en que estamos a vivir, na que nos damos conta da falta de benestar nos nosos fogares. Entre 1997 e 2003 houve un grande auxe prolongado da construcción residencial e venda de vivenda en España, no que este último sufriu un forte aumento. O sector da vivenda creceu descomunalmente un 17% máis cada ano, facéndose 600.000 vivendas máis que en Alemania, Italia, Reino Unido e Francia. Como consecuencia, as vivendas fixéronse menos espaciosas cumprindo menos parámetros de confort e saúde, o que fai que nun momento como este non temos esa falta de benestar no noso hábitat. Unha vivenda debería conter os seguintes parámetros de confort e saúde. Os diferentes espazos: cociña, salón comedor, cuarto de baño, dormitorio e balcón ou terraza. Debe ter acceso a recursos naturais e comuns: agua potable, enerxía, instalacións sanitarias e de aseo, almacenamento de alimentos, fixa estable, cumprindo requisitos básicos de funcionalidade, accesibilidade, seguridade e habitabilidade, segundo a normativa de cada país. Debe ofrecer abrigo ás persoas, protexéndoas de calquera incidencia meteorolóxica e outras ameazas. A grande explotación residencial que houve a finais do pasado século e principios deste fixo que as vivendas estuveran feitas para disfrutar da vida do exterior, non no fogar. A xente non ten espazo, boa iluminación, nin ventilación. As súas vivendas están feitas con materiais como cementos, pétreos artificiais e pinturas plásticas. Evitan a transpirabilidade e favorecen que aparezcan fungos que son dañinos para a nosa saúde. Aquí mostro vos recunchos de diferentes vivendas onde atopamos a presenza de humidade e fungos. Existen teorías que din que a abundante presenza de plásticos nos nosos fogares pode producir dende alerxias ata cancros. Isto é todo, moitas gracias por escoitarme.